bailabades? Pois bailábamos aos domingos, á beira da noite, as estras metidos na noite, aí no cruce da carretera con as pandeiretas. Todos os días festivos, e moitas veces aos sábados tamén tocábamos a cada unha hora ou dúas da noite. Aquí máis que nada era porque durante o día tiñamos que traballar. Durante o día había que ir pujando, había que ir á erva, pois había que vir, non era ahogando cerrarlle a porta, que daquela non había que darlle encaldada a vacas, a bois, a todo, e levaba moito tempo. Entonces, pois aproveitábamos de andar apurados como para escaparnos un par de horas. Non sabíamos moito o que queríamos, e corríamos para o cruce do camiño, que era onde había algunha largueza. Jamais era porque era todo corredoiras, todo o camiño. Pasaba máis. No calo que había... Se chovía íbamos con payote. Aquí se chovía íbamos con payote. Porque era a única divertición que tiñamos para xuntarse a mocedade. Para pretender maiormente, para buscar. Non había outros sitios para ir. Aí viña moita xente de lonxe andando, porque daquela ou en bicicleta, porque daquela motor non había tampouco. E daquela, pois, sabían que facíamos, tocábamos a pandeireta os sábados e os domingos, e entón xuntábanse cada 20 ou 30 mozos aí. As ruadas, normalmente os de fora eran todos mozos. As mozas non viñan, As mozas son as desa aldea. Os que viñan de fora eran todos homens. Aquí polo regular eran as mozas as que levaban as pandeiretas para a casa. Polo regular eran as mozas. Sí, pero había algún... E sempre había alguna que iba diante. Hasta domingo, a que hora, a tal hora. Se quedaba todo sabido. Non facía falta periódico, xa estaba todo... Todos facíanos aí unha largueta boa. E bueno, incluso iban mulleres maiores e ben. Había algunhas das vellas que foron as que nos enseñaron a bailar e bailaban, atruxaban como os homes e daba justo velas bailar e cantar. Ás veces cantaban algunhas cancións de anticanto. E chegabades é que? Como era a cousa? Nada, empezabas a bailar, a tocar a pandeirete e a bailar e a cantar. Se cadra xa había mozos aí na morea, aí con contos, aí fumando nos pitillos, e iban 2 ou 3 xa as primeiras, e na máis empezar xa íbamos como o rato aí correndo. E iban nenos, viñan as mozas vellas, as maiores, xuntaba así bastante xente. E antes aquí, nesta aldea, había moitísima mocedade. E viñan de outra aldea aí debaixo, tamén viñan para aquí. E había moitas mozas e mozos aquí. Primeiro a jota ou a muiñeira, sempre. A jota ou a muiñeira ou a jarrado, non había máis, ou a raspita. Aquí non se bailaba máis. Aí o do permite. Cando se bailaba o jarrado, había moitos homes que tiñan a súa moza, pero había outros se cadra que os collía ao frío que non tiñan con quen bailar e chegaban ali e dicían permites. E había moitos que lle deixaban bailar, pero había outros que non, que entón moitas veces desformados fugian por culpa desto. Pero sí, normalmente en moitas aldeas había esa tradición de deixar a moza. E a quen se lle pedía? Pedían a él era o que mandaba. O mozo, e se o mozo che dicía así, se te sueltaba. E se o mozo te agarraba, te apretaba e dicía non, aunque quixera así. Daí é onde viñan os fullos. Hai dunha vez, pedínlle eu a un, e entonces a él, pedínlle a ela, entonces dixo el non, e dixo eu espera que conteste ela. E dixo non, contesto eu e chega. E así foi, deixei a quedar a ela. Que remedio. Porque polo regular, a que bailaba ben,
E aquí era a algaltica que tiña, porque antes éramos todas moi pequeninas. Aquí era algo alta que tiña un tiquiño e a que bailaba ben, non chegaba a nada. E outras que non bailaban nada, pero tiñan que andar como a todas. Entón, de aí viña moito tamén o follón, porque aquí era ben feito e aquí eso crían a todo. Era así. Eu moitas veces esas que distí que bailaban mal, ainda me daban pena, porque ao non saber bailar, pois as outras daban a roupa toda, tiña un brazado de chaquetas, xa logo non podía con elas, cas chaquetas. E eu moitas veces, cando vía que lle montaban moitas chaquetas, pous as chaquetas aí, e sacaba a bailar, e despois as chaquetas estaban a mover. Pero teñolle sacado as chaquetas do brazo por culpa Hasta de tanta chaqueta. nós chamábamos o perchero. O perchero, non, Cando se lle era tira- un abuso. Sí, é verdade. Entonces non, ela tiña dereito a bailar ben ou mal como as outras. Pois, era así. O que che dixen antes, tiña unha moza nun baile de fora, tiña unha moza, e daquela había a costumbre de sacalas de paseo polo medio da tarde, por un camiño adiante, iban pasear, e entonces eu cando tocaba a gaita de foro, pois eu puñame a bailar, eu non paraba. Entonces acórdame que díxome ela, se falaras comigo pola tarde como falaron os outros mozos coas súas mozas, ou che había ser unha cousa e outra, así xa che digo unha nada, se eu pois disfrutei máis bailando, cá contigo. Ai, dixen, carai, eu bailando era o meu, xa daquela. Pois eu aprendín dunha patrona que había na aldea, e non sabía facer máis co picado, que se chama hoxe o picado, a máis 2 puntos de muñeira e 2 do pateado. Non sabía máis. Pero eu despois, ao aprender esas, cando iba aos bailes por aí, entonces fijábame, e aí foi onde empecé a perder a vergonza e a bailar xa nos campos de fora. Pois eu aprendín aquí na casa. Na nosa casa xuntábanse os rexóns, pola festa, por Reis, polo San José. Nosa casa era a casa dos banquetes da familia. E miñas tías eran moi divertidas, e tiña un tío que tamén era moi divertida, e bailaban moi ben. Meu tío e a muller e miñas tías bailaban moi ben, e miña nai, e meu abuelo. E tocaban moi ben a pandeireta. Entón, a conta de ver unha vez e outra, pois iba aprendendo. E miña nai, en paz descanse, tocaba a pandeireta con un plato de porcelana. Tocaba a pandeireta para non meter ruído que a pandeireta para nos enseñar a tocar. Aí detrás collía un plato e daba yo o plato, e miña nai era moi, e miñas tías e meu tío teñen bailada aí, se cadra. A nosa festa é o último día, e non íbamos á cama. Mira que a noite grande, pero quedábase corta. Ai, daquela había moitas familias que si tocaban, sabía dormir de festa, o primeiro día sí que tocaban toda a noite. Toda a santa noite. E o meu tío era moi bailador e bailaba moi ben o suelto, pero tiña o costumbre tamén de tomar algo. Entón aganchaba a dúas xuntas, e daí do cachondeo de meus tíos e de meus pais. Foi donde vas vendo dende de pequeno, e despois ves aí que as outras, que as mozolas, e daí collela. Eu que sei tocar a pandeireta, sabía o cando tiña do fiano, agora darlle outros toques que iso, pero pensaba, cando puñan aí eu sabía tocar, e xa. Eu fui a primeira que lle empecé a enseñar as rapadas a máis a turnas. Eu teño un fillo, e cando empezou a salir algo, a ter algunha rapaza, pois claro, os outros non sabían bailar, e non.
E a mamá, pero enséñame como se baila esta peza, como se baila. E agarraba, collía o agarrado, e veña, baila para aquí, e baila para ali. E así que aprendeu algo a bailalo, que se empezou a defender no agarrado, e van a bailar un paso doble, ou así. Jamás me dixo, ven bailar comigo, nin jamás. Isto acabouse. Iso acabouse. Iso desde que... Eso aquí acabaríase no ano 65, 66. E por que pensades que se acabou? Porque marchou a mocedade. Acabouse a xente. Porque... non, eu creo que... Aquí sí. Si, moito sería disso. Moito sería disso. Aquí sí, O que pasa porque marcharon. Non houve quen tirara pola cousa para diante. Eu creo que ainda máis ben foi eso. No, pero non houve mocedade atrás. Non houve. É que non se lle meteu esa cousa na cabeza porque empezaron a salir e empezaron as discotecas e empezaron, entonces deixaron, abandonar no que era, No, pero o que era noso. aquí abandonouse que marchou a mocedade. Antes de vir a discoteca e de ter coches e de ter, aquí marchou a mocedade. Porque o caseiro marchou, nós marchamos, as de Antón marcharon, as de Miguel marcharon, non sei, as de Turnos marcharon, non quedou mocedade. Non, moita non quedou. Entonces non quedan as mozas, non veñen outras atrás.